bueno, pues me queda. Sí. a estes membros de Cáchigas por virnos aquí a ofrecer este concerto de zanfoñas e tamén, por suposto, os como se chama? os poetas que nos van a recitar aquí textos tanto deles propios como de Lois Pereiro, porque non hai que esquecer un concerto expansivo que se vai a celebrar esta tarde aquí, que igualmente en outras vilas e cidades da Galiza pues está a celebrar. Un escritor, Lois Pereiro, confortino, a que este ano se dedica ao ano ao Día das Letras Galegas. É unha figura das letras galegas que destacou na xeración dos anos 80
que aquí hoxe vamos a rendir homenaxe lendo algúns textos del que a mellor forma, a verdade, de lembralo. Vamos a empezar con Antón Borrazás, que nos vai a ler unha parte da súa obra. Hai que lembrar que Antón Borrazás é un poeta daqui desta terra, en concreto de Loureda, e que tamén nos vai a deleitar aquí con parte da súa obra. Así que, sen máis, xa vos deixo con ele e espero que vos guste. Bueno, boa tarde, gracias por estar aquí nesta reunión que non é habitual, sobre todo por estes lares. Entón, vou a comenzar a falar de Lois Pereiro para honralo en este ano que lle pertence. Antes de comenzar, quería poñer un pouco, digamos, sentar unha base de quen son os poetas, que fan os poetas, onde están os poetas, por que son poetas, como son poetas e cando son poetas. Quen son? Os poetas son os legisladores non recoñecidos do mundo. Isto dio Peter Singer. O arte só fai versos, únicamente o corazón é poeta. A poesía non quere adeptos, quere amantes. A un poeta manso non se lle pode chamar poeta. Que é a poesía? A poesía é o sentimento que lle sobra ao corazón e che sae pola man. A poesía é sentir fondo, pensar alto e falar claro. Onde? Onde está a poesía? O poeta que estivese satisfeito do mundo en que vive non sería poeta. Que o poeta na súa misión sobre a terra que habita é unha planta maldita con froitos de bendición, decía Zorrilla. Por que é poeta? Nada que non sexa verdade non pode ser de veras poético. Non se pode dicir que o poeta persiga a verdade, posto que el a crea. Isto decía Ortega y Gasset. Como? A poesía nace da dor, dice José Luis Borges. Non hai poeta grande sen emoción. Poderá darnos o artista a visión da natureza ou a expresión da morte, ou o sentido do infinito, ou as esperanzas ou desesperanzas do amor. Pero se nos seus versos non pon o seu espírito, e nos seus versos non nos fai sentir, e nos seus versos non nos fai sufrir, non nos fai pensar, e nos seus versos non nos fai amar, por perfecto, sereno e maravilloso que sexa na forma, non lograría nada, dice Azorín. Cando son os poetas? Este é o máis fodido, podíamos decir. Os poetas non comenzan a vivir ata que morren. Isto dice Hugo Fosco. Creo que Lois Pereiro cumplía, si non todas, casi todos estes requisitos. Hoxe honramos aquí a un poeta galego que finou en xuventude e viviu a súa curta vida aguilloado pola enfermedade, envelenado polo solimán da colza e rematado pola pandemia da sida. Estas foron as duras circunstancias que cercaron ao poeta do inicio. Din os tratados en literatura, como decía antes, que a poesía nace da dor, cousa que certifica José Luis Borges. E esta é tamén a miña opinión. Que dúbida nos cabe entón de que Lois Pereiro era un verxel de creación poética. Na súa memoria, e descanse en paz, vou a pasar a recitar 3 poemas curtos de Lois Pereiro.
desamor, brutal amputación ou atrofia dun soño maltratado. Debería ser sempre un íntimo ritual representando en salas clandestinas, interpretando orgánicos monólogos, recitaríamos con fluidez a dor interna dos nosos tristes osos. Cando o amor se dilúe en hemorraxias de líquidos, desexos abortados. Tristemente convivo coa túa ausencia. Sobrevivo a distancia que nos nega mentras bordeo a fronteira entre os dous mundos. Sen decidir cal deles pode darme a calma que me exixo para amarte. Sen sufrir pola túa indiferenza a miña retirada preventiva dunha batalla que xa sei perdida, resolto a non entrar xa máis en ti, pero non a tortura de evitarte. Se a morte é un incidente necesario que me penetre calada e sen furia, a traizón é uniformemente cruel, co suor que polas noites crea o fracaso dun corpo que coñece os seus dominios, vencido pola ofensa continuada dos feitos, e así desculpará a miña derrota, o medo que non sinto xa por ti. Bueno, dito isto, vou agora a intentar recitar, a ver se teño fortuna, porque é un poema que a min me sensibiliza demasiado, quizá a veces, falando de Rosalía, porque Rosalía é moito máis a nai das letras galegas. É a promotora das reivindicacións modernas en Galicia, de Galicia e para Galicia. No seu momento foi unha exploradora inusual que en aquel entón, 1850, 60, por aí, unha muller que non tiña toda a categoría completa de ser humano se atrevese a reivindicar claramente e contundentemente o que se lle estaba, digamos, a facer ao pobo galego. Por eso ten doble mérito. E de todo o que ela escribiu, que todo é bonito, lóxicamente unhas cousas mellor que outras, nadie é perfecto, nin falta que fai. Pero este poema, Castellanos de Castilla, fala non só de como éramos os galegos entón e seguimos a ser agora, senón do que se nos facía os galegos entón e do que se nos sigue a facer agora.